E venres, e polo tanto é tempo de faladoiro político. Imos abordar, ata onde nos dé tempo, por suposto, algúns dos asuntos da actualidade. Para iso acompáñanos aquí no plató do Bos Días Margarida Pérez, polo Partido Socialista de Galicia. Moi bons días. Hola, bos días. Ana Pontón, polo Partido Nacionalista Galego. Bos días. Bo día. E Román Rodríguez, por parte do Partido Popular de Galicia. Moitas grazas aos tres por estar aquí. A actualidade manda, soubemos fai poucas horas esa rebaixa da calificación da débeda española por parte da axencia Standard & Poor's. Que valoración podemos facer brevemente en 30 segundos sobre este anuncio? Señora Pérez. Ben, mantemos o reto de conseguir a estabilidade financeira internacional, pero con respecto ás axencias, seguimos a pensar que era convinte que houbera algunha axencia europea. As primeiras que deberían estar cuestionadas neste momento son as axencias, porque claramente foron elas as primeiras que se equivocaron. Tiñan a máxima calificación dada á banca Lehman Brothers e non se deran conta da situación de risco na que estaba. Polo tanto, ben, aí están, pero penso que se poden cuestionar. Sí, señora Pontón, de feito, na apertura das bolsas houve un lixeiro retroceso non excesivo e, de feito, a débeda non subiu moito. Quizáis están perdendo credibilidade estas axencias? Eu creo que a ver, que non é normal que unha axencia privada cualifique a débeda dun Estado público e que teña capacidade ademais para poder determinar mismo o nivel de endebedamento, se pode ou non chegar a certos mercados. En todo caso, lendo esta noticia, sí que creo que hai un elemento que había que resaltar e que o que se pon de manifesto é que hai un problema, que esa baixa calificación ven derivado de que hai do grave problema de desemprego que hai no Estado español, e iso o que demostra é como durante estes 3 anos estas políticas de austeridade e de recorte de gasto público están limitando a capacidade de recuperación económica. Isto é unha tese que ven defendendo o BNG e creo que os datos, non, e mesmo esta calificación pon de manifesto como estas políticas que se levan aplicando non nos van a servir para sair da crise, sino que supoñen unha dificultade engadida. Que opinión lle merece a vostede esta última rebaixa da calificación? Ben, é obvio que é unha mala noticia, non anima aos investidores, non xenera confianza, e de algún xeito pois é a prova de que se están facendo as cousas, ou non se fixeron as cousas ben, non se fixeron as cousas ben no mundo laboral, non se fixeron as cousas ben no tocante a reformas fiscales, non se abordouse unha reforma financeira dun xeito tardío, bastante precipitado, e nós pensamos que é necesario de algún xeito que a economía se anime de novo, non? E para iso é moi importante que se reduzca a débeda pública, que se reduza o investimento público, o gasto público, perdón, porque se non é así, estamos trasladando moito diñeiro para pagar a débeda pública e ese diñeiro non se traslada ao sistema productivo, co cual realmente aí está a clave. O sistema productivo non é capaz de crear emprego, e non ser capaz de crear emprego, pois as axencias internacionales, que podemos cuestionar a súa legitimidade ou non, pois realmente nos están facendo un flaco favor cando de algún xeito están baixando a nosa credibilidade internacional. Sí, unhas axencias de calificación que tamén foron degradando paulatinamente a débeda de países como Portugal. Portugal acaba de anunciar agora novas medidas de axuste, entre elas sacar as pagas extraordinarias, como dixemos xa neste informativo, e tamén aumentar en media hora a xornada laboral. Considera vostede, señora Pérez, que poderíase facer, digamos, que medidas deste tipo aquí en España serían efectivas? Ben, o risco de manter débeda moi alta é evidente, porque se van todos os recursos en pagar intereses, pero hai que volver a insistir que en España o principal problema non é a débeda pública. A proporción de débeda pública en España é pequena. O problema de España é a débeda privada, que sí que é moi alta. Con respecto ás medidas de Portugal, ben, eu non sei se son acaídas, pero a mí me parece un risco aumentar o tempo do traballo das persoas que teñen traballo, porque eso pode conlevar maior dificultade para as persoas que non teñen traballo para poder acceder a él. Eu penso que a diferencia entre uns gobernos e outros é probablemente como se afrontan os problemas e que decisións se toman. Eu a verdade é que a esa decisión lle vexo ese risco que non me parece menor. Con respecto a... Sí. Bueno, non, eu diría que estou de acordo con que o problema que ten esta crise non foi causada pola débeda pública, sino máis ben polo endebedamento privado e, sobre todo, por a falta de regulación do sistema financiero. E vemos como nestos 3 anos, lonxe de atacar ese tipo de problemas, se sigue con un mercado desregularizado, se siguen dando fondos públicos que incrementan a débeda pública para sanear as finanzas dos bancos e, por lo tanto, se constata como non hai realmente medidas eficaces para facerlle frente á crise económica
económica. Creo que esta nova medida ou este recorte que se apunta en Portugal vai na dirección contraria do que necesita a economía portuguesa e desde logo non é un modelo para poder importar aquí, e creo que, como decía, en relación co que falábamos antes, o incremento do paro é o principal problema que se teñen os cidadáns. As políticas de recorte do papel dos estados, de recorte do gasto público, o único que provocan, e no caso do Estado español e de Galiza é moi claro, que se incremente o desemprego, e nos levamos 3 anos defendendo que estas políticas fracasaron, e creo que tamén sería a ocasión de que os grandes partidos, de que tanto o Partido Popular como o Partido Socialista se deran conta do erro das políticas coas que no fondo eles coinciden. Sí, nestes momentos, cando hai estes problemas que son bastante comuns noutros países, tamén hai solucións. En Alemania, por exemplo, cando tiñan un paro certamente non tan elevado como en España, pero había uns números de paro bastante a ter en conta. O que fixeron, por exemplo, foi reducir a xornada laboral de maneira que pudesen traballar máis persoas. Cobraban menos, lógicamente, pero traballaban máis. Que opina deste tipo de medidas? Bueno, o que acabamos de ver en Portugal pois é unha medida evidentemente dura, non? Que, por certo, en España fixemos algo parecido, xa se fixo algo parecido, non? En España se lle rebaixou o soldo a todos os funcionarios unha porcentaxe significativa e tamén se lle quitou no seu momento por unha medida impulsada polo goberno do Estado, pois se lle quitou en certa medida direitos laborales, non? Respecto ao que vostede plantexa, eu creo que son situacións non comparables, é dicir, nós temos unhas tasas de paro que estamos en torno ao 20%, por desgracia, e en Alemania non chegou nunca ao 10%, non? Co cual son situacións moi diferentes, e tamén hai que ter en conta as propias rixideces do sistema normativo e do sistema laboral, que son moi diferentes en España no tocante a Alemania. E tamén, digamos, a propia competitividade dos sectores productivos son ben diferentes en España e Alemania. Eu creo que non se trata de importar medidas que poden funcionar nun país mellor ou peor, senón que se trata de ser capaces de que a nosa base productiva, a nosa economía, sexa máis competitiva, teña un sistema financeiro, un sistema laboral, un sistema fiscal que poida favorecer que as nosas empresas sexan máis competitivas e que, por suposto, creen postos de traballo. Iso, digamos, é a clave de bóveda da situación actual, é que en certa medida pois ten unha serie de efectos pois moi importantes nas finanzas, no sistema público, etc. Pero a clave, como xa dixen, creo que é que os sectores productivos sexan quenes de crear emprego. Coinciden nesa apreciación? Bueno, eu o que creo que o problema de fondo non é falar en abstracto, sino falar da realidade que temos neste país, non? Eu creo que aquí con nivel salarial medio que teñen os galegos e as galegas, decirlle que deben de reducilo máis sería pois a limitar moitísimo os salarios. Temos o salario máis baixo de todo o Estado español, a maior parte da xente nova ou está en desemprego, ten salarios que non chegan aos 1.000 euros, e creo que calquera pode entender que con 1.000 euros é moi difícil que unha persoa poda ser independente. O grave é que aquí se fala de que hai que recuperar, se di, por parte do representante do PP, que hai que recuperar a actividade económica. Sin embargo, levamos 2 anos e medio cun goberno do Partido Popular que o único que fixo foi destruir emprego. Galiza lidera a destrucción de emprego do conxunto do Estado español. Por debaixo da media española, pero estamos destruindo o doble de emprego, pero porque se partía dunha posición moito mellor. E o que único que fixemos foi perder posicións. Moi por debaixo da media española, como vostede ben sabe. Ti, como moi ben sabes, como vostede moi ben sabe, estamos duplicando a destrucción, estamos destruindo moito máis emprego que a media do Estado, e iso desde que chegou o Partido Popular, que antes non pasaba. Desde que chegou o Partido Popular se liquida o noso sistema financiero, vemos como se sigue destruindo o sector agrario, vemos como se sigue destruindo o sector pesqueiro, como mesmo o sector naval, que era un sector puxante, nestes 2 anos ten unha crise económica fondísima, con destrucción tamén de moito emprego. Entón, claro, unha cousa é a teoría e logo outra é a práctica. E o que temos en Galiza é que desde que goberna Feijóo ningún sector económico vai a mellor, senón que o país vai moito peor. Entón, claro, poder acreditar nas receitas do Partido Popular é unha película de ciencia ficción. Ten vostede algo que decir, señor Rodríguez? Sí, eu creo que o representante do Bloque Nacionalista Galego está intentando, habilmente, na súa postura política, intentar trasladar os males da economía española, da economía galega, pois aos representantes políticos do Partido Popular. Ai, non gobernades aquí. A Xunta non ten nada que ver coa situación económica. Galicia está nun macro escenario económico no cual vostedes apoiaron durante 5 anos políticas económicas que de algún xeito deron e desembocado na situación actual. Eu creo que a situación actual en Galicia, sendo difícil, sendo dura,
estamos moito mellor do que estamos en España. En paro juvenil, por exemplo, estamos prácticamente na metade, señora Pontón, estamos na metade do Estado. Ti queres dicir que a xente nova aquí ten unhas condicións de vida espléndidas? Se usted quere falar vostede sola e non me deixa intervir, pois mire, o que pasa é que o que non se pode... Señora Pontón, o que non se pode é negar a evidencia. E en Galicia estamos no 50% de taxa de paro juvenil. E durante o último ano do seu goberno, creceu o dobre a taxa de paro que na actualidade. Non é certo, é que estás mentindo. É que estás mentindo. Non, pero si se duplicou o paro juvenil desde que gobernou o PP. Dime que indicador de actividade económica ou laboral mellorou desde que chegou o Partido Popular ao goberno. Explícamo. Usted vai a negar que a taxa de paro juvenil é a metade en Galicia. Se falan os ao mesmo tempo non vamos a escoitar. Señora Pérez. Eu evidentemente neste punto estou máis de acordo co que di a señora Pontón, porque é certo que aínda que a resultante final neste momento sexa un pouco mellor que a media estatal, eu penso que é fundamental ter en conta a evolución, e a evolución de Galicia está a ser peor que a do conxunto de España, e a min eso me parece moi grave. Parece, se España tivese a taxa de paro de Galicia, tería 1 millón de parados menos, 1 millón de parados menos. Pareceme, aparte de medir eso, parece realmente, por lo que din os representantes do Partido Popular e do Goberno en Galicia, que o Goberno en Galicia sobra. Non fai falta, polo que di o seu presidente e os seus compañeiros, non fai falta un goberno en Galicia, porque non teñen ningunha responsabilidade en nada. De todo é responsable a Administración Central. Eles non sirven absolutamente para nada, nin no que teñen competencias, nin no que non. Polo tanto, se ese o seu real pensamento, pois o mellor o que tiña que facer era trasladarlo así á poboación e que a poboación decidira. Non é o noso. O noso é que dende Galicia se pode facer moitas cousas e que o goberno autónomo de Galicia ten moitas competencias e, polo tanto, moitas responsabilidades. Moi brevemente, pero cambiamos de tema. Eu creo que só, digamos, nunha situación máis tranquila, non? Creo que Galicia atravesa unha situación difícil, complexa, non? Pero hai que ter en conta que estamos nun escenario moi difícil e as grandes políticas macroeconómicas que impactan directamente na evolución dos sistemas productivos dependen de decisións estatales. Por exemplo, todo o que ten que ver con a negociación da PAC separado do sector agrario. Eso depende fundamentalmente ou ben da PAC ou ben do Ministerio, por exemplo, non? Todo o que ten que ver co sector agrario. Unha parte moi significativa. Todo o que ten que ver co sector naval, o que vamos de ver. É dicir, eso depende moito das negociacións que faga o Ministerio. Sobre a Xunta de Galicia. Non, co Ministerio, co que ten que ver coa Unión Europea. Hai moitísimas, todo o que ten que ver que a reforma financeira foi impulsada e foi, digamos, manipulada no goberno central. É dicir, hai unha serie de cuestións que teñen que ver máis coas políticas económicas. Por exemplo, cuestións que incidiron directamente e conjunturalmente nos sectores productivos. O decreto do carbón. Son cuestións que dependen directamente do goberno central. Hai moitísimos factores que impactan e inciden sobre a base económica galega que non son de xestión directa da Xunta de Galicia. En todo caso, iso é o que quero poñer sobre a mesa. Dito isto, é certo que hai unha situación difícil e complexa e que aínda en Galicia, con a dificultad que temos, estamos moi por debaixo aínda das tasas de paro de outras comunidades autónomas. Por exemplo, nós temos unha taxa de paro que se a España tivera a mesma, tenemos 1 millón menos de parados. Falaba vostede, señor Rodríguez, último ano, se nos vemos, señor Rodríguez, falaba vostede da reforma da política agraria. Falaba vostede da reforma da política agraria, que é outro dos temas que quería traer a este debate, porque a Comisión Europea presentou a súa proposta esta mesma semana, unha proposta que non deixou contento a ninguén, nin a Administración Central, nin a autonómica, nin os sindicatos, nin os propios gandeiros. Que pensan vostedes en que se pode traballar para mellorar esta proposta? Pois traballar, o mellor sería que traballáramos todos conxuntamente, cada un dende a súa responsabilidade e asumindo cada un a súa responsabilidade por mellorar esa proposta, porque evidentemente, como vostede decía, esa proposta non satisface a ninguén, nin o goberno central, creo que nin autonómico, nin os sindicatos, non satisface a ninguén. Penso que habería que traballar e sería mellor facelo de maneira conxunta. Neste caso, quen ten a potestade de negociar é o goberno. Que pensa vostede que pode facer nesa negociación?
Pois de momento, como xa dicen, xa manifestou o seu descontento e traballará para mellorar as condicións da proposta que fixo a Unión Europea, pero sería convinte a unidade de todos os responsables, pero asumindo cada un a súa parte de responsabilidade. Que pensa vostede que sobra ou que falta nesta reforma da PAC? Bueno, a min quixera enlazar con a cuestión que falábamos antes, porque creo que isto pode exemplificar moi ben. A Xunta de Galiza, evidentemente, por desgracia, non ten a capacidade para negociar directamente a PAC. O BNG defende que Galiza teña capacidade para poder negociar directamente este tipo de políticas na Unión Europea, e son Partido Popular e Partido Socialista que sempre nos negaron esa posibilidade. Pero, con todo, tendo a importancia que ten a agricultura no noso país, sobre todo no que se refire á produción láctea, Galiza tiña que ter algunha iniciativa para modificar os elementos máis negativos que se debuxan nesta política agraria común, nesta reforma da PAC. Vemos como a Xunta de Galiza non ten interese en potenciar un acordo desas dimensións, nin coas forzas políticas, nin co conxunto dos sindicatos, porque no fondo o escenario que queren é un escenario no que se diga que hai un maltrato a Galiza e o que hai un abandono das funcións que debería de cumprir a Xunta de Galiza, porque, como digo, ao final o único que lle interesa ao Partido Popular é poder decir que nos maltratan e olvídanse de que un goberno ten que estar para solucionar os problemas aos cidadáns, non para decir que todo é culpa dos demais. Home, nós pensamos que nesta cuestión da PAC hai que facer unha liña de acción conxunta. É dicir, eu nese sentido coincido ca representante do Partido Socialista, no senso de que todos, cada unha das súas responsabilidades, temos que remar na mesma dirección. Non? Aquí non hai... Pero hai intereses contrapostos. Non creo que haya unha liña PP ou unha liña PSOE na xestión, neste ámbito de xestión. O que ten que haber pois, é unha postura de Estado na cual pois, se poida defender o mellor posible os intereses de Galicia ou de calquera comunidade autónoma, é dicir, defender o sector primario de España e de Galicia, non? É fundamental pois, para manter o noso medio rural, non? Nese sentido, aparte, nós tamén contamos dentro de pouco ter que asumir responsabilidade no goberno do Estado, co cual o éxito que poida ter pois, a actual ministra de Medio Rural na xestión e na mellora da política agraria común, ao final vai repercutir tamén pois no seguinte goberno que vaya a entrar dentro de pouco, non? Co cual, en ese sentido, pensamos que se debe apoiar todos a xestionar ou loitar por unha nova PAC, e en ese sentido, pois a nosa postura é dun apoio crítico, evidentemente, ás xestións que leva a cabo a ministra, é xestionar pois unha liña de acción conxunta para intentar axustar o mellor posible a PAC no noso país, tendo en conta tamén que isto se deriva en certa medida de que a introducción de novos países na Unión Europea pois genera que haya menos fondos para xestionar e para repartir nos países membros, non? E iso evidentemente hai que xestionar unha escasez máis grande no ámbito da política agraria. O que me parece que nos debería de aclarar tamén aquí o representante do Partido Popular que intereses van a pesar máis, se os de Galiza ou os de Andalucía, non? Porque vostede sabe perfectamente que a hora de configurar... Sí. Home, a ministra é andaluza, pero non creo que eso teña que ver, non, señora Pontón? Non, estamos falando de futuro. Entón, aquí se di que o importante é que haxe unha posición en España. Eu creo que o importante é que haxa para Galiza unha posición que defenda os intereses de Galiza, que obxectivamente non son os mesmos que teñen os andaluces, que non son os mesmos que teñen outro tipo de comunidades. Que non serán moi parecidos aos asturianos ou aos cántabros, ou non. E mesmo na configuración, por exemplo, das axudas da PAC, hai diferencias moi importantes. Non é o mismo que se ligue á superficie que ten unha explotación a que se ligue ao papel que ten que cumple unha explotación, non é o mesmo como se articulan as axudas. Por tanto, a mí o que me parece increíble que aquí xa hasta o representante do Partido Popular que é deputado no Parlamento de Galiza este desistindo de defender unha posición galega e que nos diga que o importante é que haxe un acordo entre o PP e o PSOE. Señora Pontón, non. Eu creo que o importante é que haya unha postura de forza de España, que é moi diferente. Primeiro habrá que, para nós, o importante será defender primeiro os intereses deste país e ter capacidade para defendelos en Europa, porque creo que a historia de Galiza en relación coa Unión Europea o que demostra é que se venderon os intereses de Galiza en moitas ocasións, Partido Popular e Partido Socialista, e agora vemos como hasta un representante dos galegos e das galegas no Parlamento de Galiza nos diga un absoluto descaro que nos deixa anonadados a todos os televidentes. Antes de que se complique máis o tema, temos que ir despedindo. É o que acaba de decir vostede. Temos que ir despedindo, sinto moito, normalmente
os temas acaban neste tempo, entón algún quedou no tinteiro, pero sen dúbida haberá noutras ocasións tempo para falar máis deles. Moitas grazas aos tres por estar neste Bos Días. E nos continuamos co repaso